As Rías Baixas, así como o interior de Pontevedra, ao igual que a práctica totalidade de Galicia, permanecen en risco extremo por incendio. A vaga de calor que se manterá nas próximas xornadas elevou o nivel vermello a probabilidade de incendios forestais, polo que a Consellería do Medio Rural chama a extremar as precaucións. E agora tocan altas temperaturas, pero para disfrutar o monte, é dicir, para estar nunha sombra ao monte, non para ter que apagar os incendios. Conatos témolos todos os días, temos un moi bo equipo, o millor equipo a nivel nacional e o millor equipo a nivel europeo, e polo tanto eso fai que Galicia se sinta tranquila. Por esta razón, dende o Departamento Autonómico fan un chamamento á tranquilidade, posto que a Xunta ten despregado dende o inicio da tempada estival un amplo dispositivo de prevención e loita contra incendios, coa dotación de cámaras de videovigilancia. A partir do día 1 de xullo, que é cando comeza a temporada alta, xa se extreman ao máximo as precaucións, pero ben é certo que cando se achega temperaturas moi altas e empeza a soprar o vento, pois esas aínda son maiores. Teño que dicir que xa rematamos de colocar as 44 cámaras nos 19 distritos e, polo tanto, é outro método máis que estamos a utilizar para a prevención. Lembran tamén a importancia da implicación veciñal á hora de informar dos conatos ou identificar os posibles incendiarios a través do teléfono 085.